Os axóuxeres. A punto. Imos xogar a unir os puntos. Poñémolo o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9 e o 10. Pois veña logo. Empezamos dendo 1 ata o 2. Imos aló. Ben feito. Agora do 2 ao 3. Moi ben. Do 3 ao 4. Perfecto. Agora do 4 ao... Ei, que vas mal, borraíso. Agora sí. A modiño. Do 5 ao 6. Así. Do 6 ao 7. Do 7 ao 8. Moi ben. Do 8 ao 9. Ben feito. Do 9 ao 10. Xa estamos rematando. Do 10, imos outra vez ata o 1. Moi ben. É unha casa, como na que vivides coa vosa familia. Casa. Antón. Debuxa na area. Sabedes que imos facer? Un debuxo con area. O único que nos fai falta para facelo é a area como a que podedes atopar na praia, as vosas mans e un chisquiño de imaginación. Hoxe imos debuxar unha bruxa. Fixádevos ben. Fixemos unha bruxa. Os axóuxeres. Fai palabras. Imos facer unhas figuras con follas de papel. Fixádevos ben e procurade seguir os pasos que se fan. Fixemos un can. Imos con outra.
fixemos un cangrexo. Ola, Iria. Ola, De onde ves tan contenta? veño das clases de baile. Levo ensaiando toda a tarde. Gustache bailar? É o que máis me gusta no mundo. De grande vou ser bailarina. E que clase de bailes che gustan? Gústanme todos. Queres ver como bailo? Quero, sí. Moi ben, Iria. Que ben bailas. Moitas grazas. Practicas moito. Ensaio case todos os días. Ademais, sempre que sinto música, bailo. Aínda que esteas na rúa. Estea onde estea. Non me dá vergonza ningunha. Non me extraña, porque o fas moi ben, moi ben. Gustaríame moito verte bailar outra vez. Pois dentro de pouco temos unha representación na escola. Vaime vir ver toda a familia. Se queres vir, estás invitado. Non hei faltar por nada do mundo. Agora teño que marchar. E logo onde vas? A onde o meu pai E onde está teu pai? está no xardín cuidando das plantas. E que clase de plantas ten? Ten moitas diferentes. E a ti gustanche as plantas? Gústanme moito, sobre todo as flores. A min tamén me gustan moito as flores. As que máis, as margaritas. Eu levo unha margarita na camiseta. Pois é unha camiseta ben bonita. Moitas grazas. Xa me dirás onde podo mercar unha igual. Para a próxima vez que falemos, dígocho. Agora teño que marchar. Ata logo, Iria. E baila todo o que poidas. Vale, ata